Nos cando valoramos buscar un rival para a nosa selección, miramos que tiñamos a opción de falar con palestinianos, de traer a Palestina, e eso para nós é unha, digamos, como unha segunda vitoria, non? Conseguir que un pobo tan no candelero precisamente por ser dos povos máis oprimidos do mundo, e no que nós queremos dar un apoio en especial, porque dende Galiza tamén entendemos a súa luita, pois para nós, por un lado, foi moito traballo, pero tamén un éxito e unha alegría poder telos aquí hoxe. Pois, máis que Galiza contra Palestina ou Palestina contra Galiza, é unha unión de dous povos que, bueno, comparten un mesmo sentimento. Este partido é simplemente unha excusa para unir eses sentimentos, para decirlle Galiza a Palestina que nos estamos contigo, solidarizámonos contigo, e, bueno, seguiremos ca luita. Como podes ver, xuntamos hoxe no campo de Remedios a máis de 1200 persoas e máis que quedaron fora, e nos valoramos eso como moi positivo polo feito de que é unha convocatoria sen ningún tipo de apoio. Nos creemos que ano a ano máis xente se ten que estar en coñecemento das nosas actividades, e creemos que a solución a que non poidamos ver a selección galega está nas nosas mans, está en acudir aquí. Este ano, o ano pasado foi Santa Isabel, o campo estaba cheo, este ano é o campo de Remedios, o campo está cheo. Queremos que próximo ano poidamos ter un campo máis grande, pero para eso necesitamos simplemente a xente pode creer no que fai no seu día a día. No día a día pode mellorar todo, dende a súa vida, o seu bairro, hasta poder disfrutar destas actividades e da nosa selección galega, que é a que nos representa. Para nosotros es muy importante mantener nuestra identidad, cultura y nuestra realidad como pueblo palestino totalmente viva. Por esto, también igual que el pueblo galego, tenemos la intención de demostrarlo día a día, y es muy importante para nosotros venir aquí, solidarizarnos con vuestro pueblo y decir que los palestinos no están solos y los galegos tampoco lo están. Somos pueblos hermanos que luchamos juntos contra la ocupación, contra la colonización y la opresión. Aquí es la opresión española y en nuestro caso la opresión sionista. Falamos coa embaixada, ao principio nos deron o seu apoio, despois por medio de presións, o apoio foi moi parcial, e a Asociación de Amizade de Galiza con Palestina e sobre todo de Cataluña con Palestina foi a que nos brindou a posibilidade de ter hoxe aquí a estas xogadoras e xogadores participando deste evento, por un lado deportivo, pero sobre todo reivindicativo a favor da liberdade dos povos de Galiza e Palestina. É unha ocupación imperialista, sionista, internacional. Xa temos que empezar a levantarnos, a berrar e decir basta xa. Non queremos máis opresión, non queremos máis ocupacións, porque a ocupación xeográfica é unha excusa, en realidade unha ocupación tanto social, económica, en primer grado, imperialista, e nós imos en contra de eso. Siempre estaremos juntos. Ahora estamos por una unión en el ámbito deportivo, cultural, pero también estaremos juntos contra la lucha antiimperialista y contra la lucha y el boicot al Estado de Israel,
porque es muy importante aislar al sionismo y es muy importante dejarles siempre muy claro que no van a poder jugar a básquet, no van a poder jugar a fútbol en Galicia, en Cataluña, en Euskal Herria o en cualquier país del mundo democrático que lucha por la libertad de sus pueblos. Este ano, unha coisa que aconteceu foi que a 15 días, 3 semanas de que disfrutáramos este partido, pois tiñamos confirmación de moitos xogadores de segunda B, incluso algún de segunda A, bueno, un par deles que están xogando no estranxeiro, que iban a vir, incluso Fernando Vázquez tamén iba a asistir. E o que pasou é que empezaron a caer xogadores, e incluso pois, algún presidente de algún clube de terceira pois, nos indicou que non sabíamos moi ben o que estábamos facendo. Entón, eso que nos estaba mostrando un pouco foi o boicot que creemos, evidentemente, chegaba dende a Federación Galega de Fútbol. E Pilar Neira pois, nos indicou que tamén moitos clubes se estaban botando cara atrás a hora de deixarnos as xogadoras. Isto que levou a que tuviéramos que tirar de un único clube, só houve un clube, dous clubes que deixaron pois, as súas xogadoras vir a participar neste encontro. E un deles pois, está xestionado polas propias xogadoras, son elas as que levan o clube, e polo tanto pois, non se botaron cara atrás. Pero sí que todo o resto de clubes femininos tampouco querían deixar vir as xogadoras. Cando outros anos, pois, digamos que eran os propios clubes os que chamaban a adestradora para indicar pois, que tiñan moitas xogadoras que podían vir. En tanto cando din Galiza está moi apartada, está moi lonxe, non sei que e tal, e non fai nada, non, sí que fai moitísimo non solamente polo povo palestino, sino por todos os povos oprimidos. En canto a Palestina, fanse desde manifestacións hasta conferencias políticas, sociais, ciclos de cine, documentais sobre Palestina, xa mesmo este encontro de fútbol grazas a seareiros e seareiras. Hai outras asociacións, tanto como Galiza por Palestina, Payasos en Rebeldía, está a plataforma de boicot a Israel, o BDS, que tamén estánlle dando moita caña, é un boicot contra este sistema capitalista. Creo que o mínimo que podemos facer é eso, boicotear a saco, porque estamos en contra dun sistema imperialista. Para derribar ese muro de imperialismo hay que boicotearlo primero. Nosotros entendemos que la función de los estados que reprimen a sus pueblos, que reprimen a los pueblos que quieren tener una nación propia, es intentar pues, conseguir subyugarnos. Pero tienen que entender una cosa, como más opresión, siempre va a haber más resistencia, y como más voluntad de dominación, siempre va a haber más voluntad de conseguir nuestra emancipación nacional, y seguiremos luchando hasta conseguirlo. Bueno, Seareiros Galegos é unha organización totalmente voluntaria, dicir que o traballo todo que se fai é sin cobrar, non hai ningún tipo de sponsor, todo que os gastos que hai os pagamos nós, do noso peto, a xente colabora pois pagando unha entrada, facéndose socio do colectivo. Na prensa estes días podías ver noticias de que os Raptors gañaran non sei canto, que o adestrador do Inter de Milán, que 8 goles do Real Madrid. Bon, eu creo que isto nos queda un poquinho máis cerca a todos e que tamén debería de estar na imprensa comercial, e non foi así. E non foi porque nós non lle mandáramos as nosas actividades, que sí que se lle mandou a toda a prensa, pero digamos que non debía ser noticia. Parece ser que 1.200 persoas se reúnen pois, así porque así, e iso non lle importa a ninguén. Sí, o traballo todo é voluntario, entón pois repartimos por a distinta xente que está disposta a colaborar con nós, sobre todo os centros sociais, pois eso, publicitalo dentro dos nosos medios, porque ningún medio de comunicación, ou prácticamente ningún, habría que facer obviamente alguna pequena salvedade, colaborou en publicitar o noso evento, e eso, a diferencia de outros anos,
en que a Federación, a Xunta ou incluso empresas privadas pois financiaban este tipo de evento que ten moito apoio popular, pois este ano fixémolo todo nós. A selección, pois, o indicamos o ano pasado, Verónica Boquete, que sí que asistiu, indicou que, por exemplo, a selección feminina era un gran atraínte pois, para todas as xogadoras, para todos os rapaces, que se identificaban con unha selección que era a selección do seu país e que pois, algún día lles gustaría vestir esa camisola. Pois, parece ser pois, que hai xente que non lle interesa que os rapaces, en xeral, pois todos podamos ver os partidos da nosa selección. Seguiremos pulando, seguiremos traballando, co esforzo de moitas persoas, sen cobrar ningún peso ninguén, pois para que isto salga adiante. Como xa temos mencionado, pois, tal vez as súas políticas se xan coñecidas de antemán. Eu creo que todo o mundo pois, sabe un pouco cara onde van a ir. Creo que debemos de deixar de depender das súas políticas e actuar. Esta pois, é a nosa pequena contribución. Somos unha nación, temos unha cultura, daquela temos que ter a nosa selección. Obrigada pola vosa presenza.